solo valeron para facer Prado 3,9. O sea, solo eran mecanizables 3,9. O sea, que 175, máis ou menos, non había por onde que non había máquina que se estuvera de pé nelas. Entonces, creo que chegou un compañeiro meu e dixo, nada, isto, tumbar para nada. E nada. E despois fun eu e dixen, bueno, non vale para facer Prado polos métodos convencionales, pero hai outras maneiras. E bueno, entonces, que se propuxo? Bueno, pues fixéronse as 3,9 hectáreas de Prado e cercar 30 hectáreas de monte con unha cerca, que veremos a foto agora, que lle permitiran a él ter durante determinados períodos de tempo as cabras nun sitio que estuveran protexidas, sobre todo, dos predadores. Quero dicir, que non puidera ou que tuvera dificultades para entrar o lobo. E, sobre todo, cambiar o sistema. En vez de meter as cabras todos os días adentro, a cabra é un animal que necesita, non é como a ovella, que non, diante das condicións meteorolóxicas, non ten ningún problema, a cabra sí ten problemas. Pero tamén lle pode bastar, pois, unha zona de rebolar, o sea, de Quercus pirenaica, pode un pinar como tiñan aquí de pino silvestre, pois pode ser suficiente a gas nas épocas de partos, que aí hai que funcionar de outra maneira, porque ademais os cabritos, ainda que son moi listos, no momento do parto son torpes. Entonces, que era crear dentro desas 180 30, eran 27 ou 30 por aí, non? Acorda, está a zona aquela de... Sí, máis ou menos donde José puidera enfermar, ir ao hospital, marchar de vacacións, non sei, donde os animales quedaran seguros durante un período que puidera ser, pois, o mellor de 15 días, un mes, etc. O ano. Bueno, pasamos rapidamente. Que había? Pois, bueno, xa digo, bueno, o que poñemos aquí xa está explicado. Fixádevos como é que houbo... Bueno, aquí José Maixa e eu tiñamos unha polémica. El decía, bueno, con isto gastamos, invertirse a consellería 1.900.000 pesetas. José decía, vosotros facéis e eu axudareimos no que pois. E eu decía, no, José, non é así, é ao revés. Tú faz e nosotros axudamos no que poidamos. E bueno, ao final, fíxose. Tuvo que contratar personal porque é que non había, aí estaban, vese a Agustín e máis a Suso, que están clavando, dous que viñeron de lá de Río Torta, de Pastoriza, que estaban clavando, houve que clavalos todos postes a mao con ese, bueno, con ese batestacas, e facer todo absolutamente a mao. Isto serían aproximadamente esta zona. Vémola mellor aquí, non vedes, fíxose unha malla de 2 metros de altura. Nos, o que puxa a consellería foi os materiais, os postes, as mallas e tal, para ter esa zona de protección fundamentalmente contra predadores. E despois vemos aquí, sería bonito que o virades, claro, José decía, quería, nesa zona cercada, que foi a primeira que se utilizou, quería queimar. E dixemos, non, bueno, mira, primeiro vamos meter as cabras e a ver que pasa. Esta é a foto do ano 90... Que pon? 98. Entón, era antes de entrar, que se vía así, de color, un color máis ou menos marrón, como estaba o cedo, e 6 meses despois era como se o queimara. O sea, as cabras conseguiran defoliar completamente todo aquilo. E, pois, claro, porque tamén, claro, José, estaba a gusto. As cabras estaban... Sí, as cabras estaban ali, as cabras daban pouco traballo, estaba moi cala. Despois, el, pola súa conta, non teña aquí a foto, parece el, foi poñendo no resto da superficie, eran 2 ou 3 fíos de cercado eléctrico que o fixo el, co xacho, co mazo, levando as estacas que ele foi cortando por aí dos árboles que foi facendo, e fixo ele soliño, ou non? Vale. Aquí temos, isto vese algo, aquí isto é no ano 90, que pon aí?
2006. Mira, aí un período no que estuveran as cabras, como na primeira fase, o sea, deixárono totalmente defoliado, como se ardera, pero sin arder. E despois, eso foi no en abril. Entonces, claro, aí non había nada que comer. Retira as cabras. E que pasa? Que no mes de xuño está recuperado outra vez. Está recuperado. Eso quere dicir, que estuvo facendo José? Pois estuvo como a que tuvera unha pradeira en Irlanda, unha pradeira intensiva nas mellores zonas. Estuvo facendo pastoreo rotacional. O que pasa que son rotacións de 6 meses. Hai que deixar que se recupere ben. Que ventaxa teñen este sistema silvopastoriz? Incluso se nos pasamos no control da vegetación, se lle damos un tempo de descanso, como temos aí, banco de sementes, temos de todo, pois podemos corregir incluso, sin ningún problema, os erros de xestión que podamos estar. Quer dizer, se nos pasamos, esperamos un pouco e recuperamos todo eso. E aquí, xa digo, sobre todo con cabras, obligándoas, porque a cabra é un animal que é moi selectivo na súa dieta. Vai aquí, vai ali, vai a outro lado, pero non houbo, xa digo, non houbo necesidade de ningunha queima. De feito, era unha zona que había bastantes queimas e as queimas desapareceron desde que se empezou a emplear este sistema. Porque, ademais, José, que queimaba algunhas parcelas, chegou a entender que a vegetación espontánea do monte non era algo para queimar, sino que era algo para aproveitar. Pero hai que ter métodos. Pasamos rapidamente. Sí. Bueno, isto era o tipo de mallazo. Xa digo, é moi difícil cercar toda unha superficie, como era o caso de Teixeira, pero aquí, por exemplo, pois reduciuse, nesta que víamos, era dos primeiros anos, a altura da uz, estaba sobre 80 centímetros, e anos despois quedou aproximadamente a 15 ou 20 centímetros. Aquí vemos as cabras defoliando e, en cambio, vemos un bosquete de Quercus pirenaica que se mantuvo perfectamente. Porque hai especies que non comen as nogueiras, comen moi pouco da vidueira, non comen o Quercus pirenaica, en cambio, de vez en polos castiñeiros, de vez en polos freixos, etc. etc. Vale. Bueno, isto é como quedaba a cerca e como, coincidindo cos estudios de Rigueiro, cos estudios feitos por Silva Pando, como aquí temos aproximadamente 20-30 centímetros, e na parte de arriba, onde non iban as cabras, pois estábamos en 2 metros de altitude do brezal. E esa é a diferencia do incendio ou non incendio e do... Bueno, aquí non se ve nada. Despois, claro, hai 3 anos que José xubilouse, no 2018, non? E vendeu as cabras, quedanlle 12. Entonces vemos, bueno, veríamolo, eu fixen a foto, isto foi o 5 de maio deste ano, entonces, claro, ali non volveu animales, está medrando outra vez o brazo. Antes víase solo verde e agora xa se ve de outro color porque ademais están as flores das uces. Claro, se temos aquí o apicultor que estaba onte e dice, non, non, aquí a min as cabras non me... porque non hai flores no ucedo. As miñas abellas necesitarían... Bueno, xa digo, pero bueno, tamén se pode rotar para que aparezan as flores. Bueno, hai moitas maneiras en que isto se pode facer. Isto é, como se xestiona... Bueno, sería, bueno, vamos pasar rapidamente. Como se xestiona unha ladeira? Fixádevos, esta ladeira, imaginádela completamente verde, e outra ladeira que José controlaba co pastor eléctrico. E claro, agora xa, despois de 3 anos de non pastoreo, pois xa ten outro color. Claro, estaría agora no momento ideal de volver a introducir rebaños de cabras aí. Que o mellor, se alguén ten interés, pois podes entender con este home, coa comunidade que ele representa, sí. Porque a infraestructura está toda aí. Había que dicir a maiores que Teixeira, que tiñas que abrazar un pueblo de montaña moi alto, que disfrutaba, cando nevaba, baixaba nos corríos, sí. Que tiña un espacio moi... Fixádevos, eso que vedes aí, todo é o que aproveitaba, que era
o comunal, e hai unha clarísima, veríades unha clarísima diferencia, esa é unha do ano 2003, sacada do SICPAC, é como hai unha clarísima diferencia na zona na que entran as cabras e as que non. E a zona cercada era isto, aproximadamente isto. Quero dicir, as cabras pastoreaban o todo, pero despois tiñan que pasar a noite aquí. Porque aquí estaban protegidas. E ali non. Pero era ir e vir. E a gran parte, incluso do inverno, pasaban aquí, porque aquí había unha plantación de pino silvestre que tampouco atacaban, verdad? Non. Nin o rebolo, nin o pino silvestre, nin toda unha serie de especies. Por exemplo, a cerdeira tampouco atacan prácticamente. Pasamos rapidamente, pasamos a... aquí enseñábamos pois, o efecto que teñen as cabras nun eucalital na zona de Barreiros no ano 2010, o sea, en poucos meses, pois deixan con estas telas electrificadas como deixan completamente limpo. Aquí vemos unha pastoriza, pois tamén unha fraga, pois meten as cabras, deixa a fraga totalmente limpa. Bueno, vamos pasar rapidamente, isto era de como se pode facer mantemento, incluindo maquinaria e gando como isto de córneas. Aquí vemos a Oliver, a Suso e a Amaro, que é un produtor de vaca vianesa. E aquí quería, isto non o vades ver, é tamén o efecto que o gado ten sobre a vegetación espontánea do monte en Abadín. Pero aquí quero comentálo. Montou Tobadín. Xestionan como 1000 vacas. Había, cando nos empezamos a traballar con eles, había 31 familias, hoxe hai 29. Xestionan como 1000 vacas, non? Entón, vese, isto era cando se fixera esa cerca no ano 90, e esta foi 8 anos despois que había unha clarísima diferenciación. Pero que non quero comentar eso, o sea, eso dícenos que o gado pode nos permitir unhos controles da vegetación espontánea moi importante, calquer tipo de gado. Pero, sobre todo, o que quero comentar é, isto tamén entrou dentro do programa de implantación de pastos en montes veciñais en Mancomún. Aquí, cando fixáramos dous proxectos, un no ano 95 e outro ano no 98, en total de 72 millóns de pesetas gastáramos daquela, cercados, melloras de pastos, etc. etc. Entón, que nos decían? Bo, debades. Os compañeiros, non? Da consellería. Debades, gastar eso, aí, que non vai ser. Bueno, pois eso permitiu que esas aproximadamente 1000 vacas, máis tal, xeneren sol de axudas da Unión Europea, porque fixemos os cálculos en anos posteriores, 600.000 euros anuais. Por que se había 29 familias, siga vendo 31, siga vendo 29? Pois porque dá. Entendes? Solo, o sea, imaginade que é máis do que investiramos en total. Xenérase cada ano. E manténse a poboación. E manténse libre. Entón, moitas veces, os proxectos que nos parecen, que isto non ten sentido, gastar iso aí. E como a este, pois hai máis, por exemplo, todo o que estuvemos facendo aquí neste entorno. Paso rapidamente. E vamos falar rapidamente de Vilela. Eu a primeira vez que vin aquí, no ano 2013, ando por aquí non había ninguén. No ano 2015 atopei o pai de Oliver, como era máis, era da mesma zona da que son eu, pois estuvemos falando, pois eu son dos Laxes, da Punta do Outeiro, ben conocer o meu fillo que estaba aí amasando cemento. Sí, con area e cemento para amañar un pouco a casa. Entón, bueno, pois aquí falamos moito que se podería facer. A zona, o tipo de vegetación que hai é de mellor calidade que o de Teixeira, quero dicir, hai máis diversidade, hai xesta, non é que sea moi bon, pero, bueno, é mellor. Dixe... Pero a vegetación é mellor, porque tú era máis pobre, ya esta é máis diversa. O sea, facer pastizales por aí anda, sí, sí.
E entonces, bueno, falando con Suso, dice, bueno, para que nos meter en gastos, comprometemos aquí os de pistón, dice, bueno, pues ide probando, traer unhas cabras, metelas por aí, aí onde está descartando os coches, vedes que hai unha zona que está cos fíos electrificados, e para ir colonizar outra zona coas cabras, agora son aí de Cervantes, que creo que está por aquí. E bueno, antes de que eles se metan, pois por lo menos que vayan collendo experiencia, que sepan como é, porque si non lles gusta, que non ten sentido, José empezou con dúas, e despois meteu 40. Si empeza con 200, hoxe non está aquí para falar deso, porque sería un auténtico desastre. Bueno, lástima que non se vea, porque isto era Vilela no ano 1956 e isto é Vilela no ano 2020. Pasaron casi 70 anos de diferencia, non se ve, non hai que lle facer. Bueno, que fixeron, desbrozaron, anduveron coas desbrozadoras e fixeron noeles, introduciron as cabras e os mastís. Aquí poderíamos ver como se foi aclarando, van ter problemas concretamente cos fentos, cos fieitos ou cos fulgueiras, como lle chamamos, porque os animales pesados si as controlan bastante ben cando as pisan, pero os animales lixeiros controlan os peor e van ter que buscar algún método de control. Bueno, víamos en unha foto da situación invernal e aquí vemos a Suso que o temos porque aquí chegaron as cabras, aí hai unhas acacias, arriba e abaixo, aquí donde estuveron as cabras as acacias quedaron defoliadas, e ao outro lado pois, a acacia está bizosa, quero dicir que teñen grandes capacidades. E aquí vemos as cabras que están que estaban aí pois, na primavera pois, no entorno da casa e que fixeron un gran traballo. Bueno, a carga nun sitio destes, no de José, son aproximadamente, para mantelo, aproximadamente 2,5 cabras por hectárea. Non dá para máis. É así, o sea, José chegou a ter 400 cabras en 180 hectáreas. Si se lles axuda de outra maneira ou tal, pois sí que se podería aumentar, pero máis ou menos por aquí. E aquí falaríamos, tamén hai 180 hectáreas, non, Suso? Ou canto hai, máis ou menos? Menos, pero bueno, é de mellor calidade, non? Entón, bueno, poderíamos falar dun rebaño parecido. Máis ou menos, 350, 400, etc. Ainda que tamén se pode ir colonizar outras zonas que estean abandonadas. Acabamos rapidamente. Ah, e dúas curiosidades que me chaman a atención. Aquí encontrei dúas cousas, non o podedes ver. Unha é un trébol violeta, unha variedade, debe ser unha variedade local de trébol violeta, que se defende moi ben nas condicións que hai aquí. E, sobre todo, algo que me sorprendeu moitísimo, non o vedes, que é trébol subterráneo. Quero dicir, isto é unha que non vai ser importante para as cabras, porque as cabras apenas comen tréboles, pero sí para a zona de que hai que ir pensando que en que as pradeiras que se instalen nunha zona que ten problemas de seca no grao, de cara á súa persistencia, ir pensando en máis especies anuais que están aí presentes, especies que sexan resistentes á seca. Quero dicir, especies anuais, crear bancos de sementes no solo, que cando volva a chover, volvan a nacer, etc. Porque xa digo, o trébol subterráneo está aí, ese trébol violeta tiña a impresión de que é un trébol prácticamente anual e probablemente hai máis e habería que introducir, pois non sei, desde o incarnatum, facer outro tipo de... bueno, o futuro, xa o acabo de dicir, que os investimentos ás instalacións teñen que ser mínimos e móviles. Eu crearía unha zona, como a de Teixeira, unha zona de 15-20 hectáreas con unhas cercados de calidade para poder introducir os animales ás noites durante un período dun mes, dous meses, en fin, según as necesidades, eso habería que planificalo, e o resto, pois, seguir utilizando os cercados electrificados.
E tamén podería ser parte, esta zona vai necesitar moito eses animais como pioneiros, ou sea, crear unha cultura e aquí poderías enseñar. José, podería vos dar tamén algunha lección, seguro que cando alguén requira da súa experiencia, pois aí estará. E quero facer unha reflexión final sobre os concellos de Navia Cervantes. Últimos 70 anos perderon 83% da súa poboación, pero hai cousas, a cooperativa Carqueixa, a asociación Río Ser, e hai máis cousas, non? A estrutura da propiedade é moi mala, microparcelas, propiedades indivisas, desconocidas, perdidas. Dice, entonces aquí hai que pensar na posibilidade de comenzar a emprender e facilitar sobre todo a recomunalización do territorio. Non vai haber concentracións parcelarias, non vai haber toda unha serie de cousas, e isto vémolo aquí rapidamente no caso. Isto é Vilaverde, que queda aí, os que calcularon os de Clun, que non, os de Agaca, non? Si que isto emitía máis, é imposible, porque os servicios, sabedes o que ten? O que é a rutina? Eu, cando fixamos aquí isto no ano 99, pois fixamos os pastizales, 75 hectáreas no monte comunal, e a recomendación foi, bueno, botouse ben, fertilizouse ben, encalouse ben, de fósforo e potasio, e despois cada ano 300 kilos de 15-15-15. Hostia, ahora unhos análisis, e este ano repetimos os análisis ben feitos, e salenos, por exemplo, en fósforo, 120-130 partes por millón, ou sea, o triple do que se considera moi alto. Claro, este ano, por exemplo, reducimos a factura de 30.000 euros anuais en fertilizantes a 12.000. Porque, ademais, o sea, hai que reducir esas cantidades de fósforo. Entón, quero dicir, a rutina, habería que facer análisis en moitos máis sitios, saber como está a cousa, porque estamos gastando inútil, o sea, inútilmente, o único que estamos facendo en moitos destes casos é contaminar, o sea, e eutrofizar as augas. Bueno, isto porque non se ve aí. Bueno, o que vos quero dicir é que, con isto xa remato, a esta xente daqui de Vilaverde probablemente é un exemplo a seguir. O sea, toda a aldea xuntou as... Por un lado estaba o comunal e despois estaban os centos de pequenas parcelas como estas que podedes ver aquí. Agora só hai as parcelas que se chaman de pastoreo ao lado de arriba da carretera e ao lado de abaixo. De feito, cando se fixo isto no ano 99... eles contrataron a un topógrafo que lles cobrou 1 millón de pesetas que lle pagaron a Tocateja, entre os 6 que eran, para saber o día de mañá si se desfacían de onde estaban as parcelas que tiñan. E hoxe xa digo, o sea, porque claro, se esperamos a que veña a concentración parcelaria, que non sei que, non vai vir, o sea, olvidémonos disso. Entón, utilicemos estes sistemas. Por exemplo, aquí en Cerredo se fixaron moi ben, e en Valgos fixaron de maravilla. Pero Palillo xa anda por aí cunha muleta, e máis xa lo ten 56 anos, o sea, inevitablemente vai haber que chegar a un sistema de xestión deste tipo. Volver a comunalizar. Non todo, sino onde sexa necesario e onde se faga urxente. Sinto que non puidera desver as fotos, porque aí sí se podía ver, pero bueno, xa digo, está aí, vai estar na páxina web, o sea, como foi cambiando a vexetación según os sistemas de pastoreo. E sobre todo que son sistemas nos que tú podes dar marcha atrás, porque non destruíche nada. Gracias, Manuel.
No, no, abrimos turno de preguntas. Comentarvos que non vos preocupedes, vamos en tempo. Reorganizamos un pouco a horario, pero imos ben de tempo. Grazas, Eloi. Abrimos turno de preguntas e despois iremos a pausa café. Esa será despois da pausa café, onde atacamos con Miguel e co resto de gandeiros. Spin. Sí, eu máis que pregunta quero facer unha proposta, porque entón pues, hai dos outras explotacións de caprino, entre eles unha que forma parte do Vica, que é Tino, está Tino Souto Álvarez. E dicía un día a María, a filla, que é a que tanto gana, porque está xubilado, axuda a filla, pero que me parece interesante porque ten dos tipos de cas, ten mastins e ten outro que ten un fociño alargado, como se chama? Border Collie. Ese, Border Collie. E o servos moito, non? Ele ten xa finca cerrada, ten moito fosuda, ten tractores, colle herba, ten... E todos ten un rabaño de unhas 150 cabras, cuido os cabritos moi ben e tal, e esa experiencia que ten Tino de Doncos ou José de Teixeira ou toda esta xente, eu sí creo, porque lle dicía un día a María que había que poñer unha escuela de caprino, porque indudablemente na idea que temos que retorne xente dos sitios é un oficio que hai que saber. E a mí pareceme que esa escola, en Vilel ou donde sea, gestionada con xente e tamén ca experiencia de xente maior, sería un punto de partida interesantísimo, porque eu penso que hai que ter experiencia, hai que saber. Hasta crear un grupo de WhatsApp. Entreles, podían o crear, non? O que non estou moi de acordo contigo é que non coman as trixales. Eu anduven con dúas de pequenas e comían as trixales pelas nas ben. As cerdeiras. As cabras que comen as trixales. A casca, da dos adultos, non? Ai, non, as follas. As follas, sí. No, quero dicir, tú metes castiñeiros adultos, metes cabras e seguidas comen as nogueiras, as cerdeiras, vidueiras, yo rebolos non nos queren. Home. Sí, gracias por a aportación, Spin, en relación coa alusión que facías ora da Escola de Pastores, ben é certo que no da decembro de 2018 desde o Vica se levou unha iniciativa á Comisión Sétima de Agricultura e Gandería do Parlamento de Galicia e se lle deu aprobación a creación desa Escola de Pastores en Galicia e desde entón está en riba da Consellería, o sea, é un proxecto que está sendo estudiado, pero de momento non cristalizou, supoño que están traballando nel, claro. Vai algo lento e hai algún traballo feito, veremos se chega algún sitio. Sí, no... Pode ser unha escola informal, que nos reunimos unhos cuantos... Alegal, informal. Suso, quería dicir algo. Quería preguntarche a ti, sobre todo, e a José, porque estuve vendo as imaxes do cambio que houve cando meteste o gando no Montes. Aquí eu, na miña pouca experiencia, porque casi nula, o monte aquí é moi alto, entón a cabra pasa a altura dela. Entón, veixo o meu problema que me queda todo de arriba ainda. Entón, non sei como explicar, un sistema, un algo, cortar, bueno, veixo que teño que andar ca desbrozadora detrás, vaya. Non é só meter as cabras, aí teño o resultado, non. Teño que andar detrás pa deixalo como ten que estar. Quero saber algo, se hai algunha historia. Eso, malo ter tú que ir apreciando pouco a pouco, pero as cabras, sobre todo o tipo de vegetación que tedes aquí, vai no baixar. Vai no baixar bastante. O que pasa é que agora vosotros estades lle dando prioridade ao que tedes no entorno do povo, estades dando prioridade a zonas que actualmente pues, están con árboles. Agora a próxima zona que vades pastorear é unha zona de silva que lle gusta moito as cabras e que van baixar en pouco tempo, non? Eu calculo, canto cercaste des agora? Pois, por arriba da casa hai... Non, pero abaixo. Ah, abaixo hai unha hectárea e algo. Unha hectárea. Unha hectárea. Pois, e cantas cabras van estar ali? Van estar 26. 26 cabras, pois calcula que aproximadamente en menos dun mes van a ter absolutamente controlado.
Sí, pero o que me refiro é as xestas, porque hai xestas máis altas que a min, van quedar arriba. Non te preocupes, non te preocupes por eso, eso van a controlar, pero, o sea, a foto que no que estás tú aí, coas dúas, coas acacias, tú bicheas onde chegaron. Sí. E a xesta van a rebaixar. Que ao mellor tens que ir coa... cortar algunhas, etcétera, etcétera, pois sí, pero vamos, non che fai falta meter a desbrozadora, porque eso que tú habías desbrozar e co que tes aquí é alimento que vai comer a, o sea, que pode comer a cabra, e terás que deixar épocas de exclusión para que volvan a nacer as xestas, para que volvan tal, e para que medre todo eso, entendes, ir rotando para volver ao cabo dun tempo ter eso aí. Ter pasto. Outra pregunta rápida. Si se cortan, os brotes son mellores para as cabras. En teoría. Sí, son máis disectibles. Pero, bueno, si se cortan, normalmente, eso é, xa che permite introducir ao mellor outro tipo de animales como é a ovella. A ovella, a xesta, por exemplo, vai na comer, a sigo a vai na comer, pero vais... vais engarellar, etcétera, etcétera. Entonces, detrás das cabras podedes incluso probar con ovellas, pero teñen que ser ovellas non moi exixentes. Non vamos meter texel, nin saffold, nin nada deso. A verdad que meter ovella galega de monte, quer dizer, un animal que se pode adaptar a estas condicións. E José, dille algo tú. Bueno, eu, o tema de rebaixar o monte, pois a cabra é un animal que come primeiro a parte de arriba da dobrezo. Entonces igual é que as miñas fitaranlles de cara ás luces. É salir un por abaixo. Fitaranlles de cara por arriba, fitaranlles salir de novo a luz. Claro. Desbrozaron. Sí. En canto a xestas, o que terás é xestas altas, se tes xestas de máis de 3 metros, aí non chegan, pero aí que farán é secalas. Vale? E o que eu te recomendaría que non fixeras nada e esperaras que os 2, 3 anos cun dedo a deitas. Un pouco antes para xer a forma. Bueno, si queres aproveitala antes, evidentemente. Evidentemente. Pero elas mesmas. Pero vas ter que tomar decisións, quer dizer, e agora teño isto que me convén, o sea, a túa lógica vai te levar aí, entendes? Pero o que considero moi importante é que teñades, que consigades cercar unha zona aproximadamente, empeza por 10 ou 15 hectares, seguras, donde dice, bueno, aquí quedan as cabras, quedan aí cos mastís, vai ser moi difícil que me entre aquí un depredador. Podo marchar, en fin, vigilar menos, ter outras actividades, etc. E outras épocas, pois, de pastoreo, ou incluso reservas, eso, para determinada, para... E non só un, sino que a mellor pode ser un aí, e outro na outra parte da aldea, non? ¿Alguna pregunta más?